Bo día a todos e a todas. Moitas grazas por estar hoxe nesta sesión de Constitución da Corporación Municipal do Concello de Pueblo do Caramiñal para o período 2019-2023. Para comenzar esta sesión, procede indicar a normativa aplicable á constitución dos novos concellos, recollida principalmente no artigo 195 da Lei Orgánica 5/1985 da Lei de Réxime Electoral Xeral, que dispón o seguinte. As corporacións municipais constitúense en sesión pública o 20º día posterior á celebración das eleccións, salvo naqueles casos que se presentase recurso contencioso electoral contra a proclamación dos concellos electos, en cuxo suposto se constitúen o 40º día posterior ás eleccións. A tal fin, constitúese unha mesa de idade, integrada polos elixidos de maior e menor idade, presentes no acto, actuando como secretario o que o sexa da corporación. A mesa comproba as credencias presentadas ou a acreditación da personalidade dos electos con base ás certificacións que o Concello remitise á Xunta Electoral de Zona. Realizada a operación anterior, a mesa declarará constituída a corporación se concorren a maioría absoluta dos concelleiros electos. En caso contrario, celebrarase sesión 2 días despois, quedando constituída a corporación calquera que for o número de concelleiros presentes. Depois, procede o nomeamento da mesa de idade, sen cumprimento do artigo 195 da LOREG e no artigo 37.2 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico ás entidades locais, vai proceder a formación da mesa de idade, que estará composta por don Ramiro Ubiña Ubiña, como concelleiro electo de maioridade, que actuará como presidente da mesa, e don José Andrés Lojo Fernández, como concelleiro electo de menoridade, que actuará como vogal. Así pois, logo a don Ramiro Ubiña Ubiña se achega á mesa presidencial ao xeito de prestar xuramento ou promesa. Prometo, por imperativo legal, cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro da Corporación do Caramiñal, gardar e facer gardar a Constitución. Comprométome tamén a defender os dereitos e intereses xerais de veciñanza da Pobra do Caramiñal e do povo galego. Rogo a don José Andrés Lojo Fernández achéguese á mesa presidencial ao obxecto de prestar xuramento ou promesa. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello de Pueblo do Caramiñal, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Queda constituída entón a mesa de idade, composta por don Ramiro Ubiña Ubiña como presidente, don José Andrés Lojo Fernández como vogal e don Guillermo José Fernández López como secretario da mesma. Procedese agora a comprobación das credenciais, indicar que, vista ata remitida pola Xunta Electoral de Zona, foron proclamados concelleiros electos os seguintes: don José Luis Piñeiro García, dona Rosario Varela Fernández, don José Carlos Vidal Suárez, dona María Genoveva Hermos Santos, don José Andrés Lojo Fernández, don Manuel María Durán Guillán, don Francisco Javier Otero Maceiras, don Jesús Díaz de Buceta, dona María González Santos, dona María Beatriz Martínez Outeiral, don Ramiro Ubiña Ubiña, dona María Cristina Andrade González e dona Patricia Lojo Nine. Por os membros da mesa de idade, procedeus a comprobación das credencias enviadas pola Xunta Electoral de Zona e a súa comprobación co DNI e a proclamación dos electos, constatando que todos eles presentaron as mesmas ante a Secretaría Municipal con anterioridade á celebración do presente pleno. Indicar que, en cumprimento do establecido no número 7 do artigo 75 da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local, todos os señores concelleiros electos presentaron declaración sobre causa de posible compatibilidade sobre calquera outra actividade que lles proporcione ou poda proporcionar ingresos económicos,
así como a declaración dos bens patrimoniais. De conformidade co disposto no número 8 do artigo 108 da Lei Orgánica 5/1985 do réxime electoral xeral, modificado pola Lei Orgánica 8/1991 para a toma de posesión e adquisición da plena condición de cargo de concelleiros, cumpridos os requisitos previos, os candidatos deben xurar ou prometer acatamento á Constitución. A continuación, procederás a chamar os señores concelleiros electos seguindo a orde da acta de proclamación remitida a este Concello pola Xunta Electoral de Zona, para que presten xuramento ou promesa ante a mesa de idade, por seguinte orden. Don José Luis Piñeiro García. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello da Pobra do Caramiñal, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona Rosario Varela Fernández. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleira do Concello da Pobra do Caramiñal con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don José Carlos Vidal Suárez. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello da Pobra do Caramiñal, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona María Genoveva Hermos Santos. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleira do Concello da Pobra do Caramiñal, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Manuel María Durán Guillán. Juro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello da Pobra do Caramiñal con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Francisco Javier Otero Maceiras. Juro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello da Pobra do Caramiñal con lealdade ao Rei e garda e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Jesús Pieste Buceta. Xuro e prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello da Pobra do Caramiñal con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona María González Santos. Xuro pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleira do Concello da Pobra do Caramiñal con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona María Beatriz Martínez Outirado. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Puebla con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución
Dona María Cristina Andrade González. Prometo, por imperativo legal, cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleira do Concello da Pobra do Caramiñal e gardar e facer gardar a Constitución e comprométome a defender os dereitos e intereses xerais da veciñanza da Pobra do Caramiñal e do pobo galego. Dona Patricia Lojo Niño. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleira do Concello da Pobra do Caramiñal, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Asistindo á sesión un número de concelleiros a maioría exixida no artigo 37 do ROF, declárase constituída a excelentísima Corporación Municipal do Concello da Pobra do Caramiñal. Devo indicar que don José Carlos Vidal Suárez, na súa condición de funcionario desta corporación, e vista a súa declaración de bens e actividades, incurre a partir da toma de posesión e incompatibilidade, polo que o Pleno toma en consideración a mesma, indicando que desde este intre ten un plazo de 10 días para renunciar ao cargo de concelleiro ou a actividade que lle ocasiona tal incompatibilidade. Pola Secretaría, vais dar lectura ao artigo 196 da Lei Orgánica 5/1985 do réxime electoral xeral, polo que se establece o procedimento para a elección do alcalde. Na mesma sesión de constitución da corporación, procede a elección do alcalde, de acordo co seguinte procedimento. Poden ser candidatos todos os concelleiros que encabecen os seus correspondentes listas. Se algún deles obtén a maioría absoluta dos votos dos concelleiros, é proclamado electo. Se ningún deles obtén dita maioría, é proclamado alcalde o concelleiro que encabece a lista que obtivese maior número de votos populares no correspondente municipio. Depois, neste intre, convídanse aos concelleiros presentes que encabezasen as súas correspondentes listas que manifesten se manteñen ou retiran a súa candidatura a alcaldía, comenzando pola candidatura máis votada. Sí, don José Luis Pino García. Manuel María Durán Guillán. Ramiro Viña Viña. Mantemos. Patricia Lojo Niño. Como tradicionalmente se fixo, a votación se producirá por asentimento ao concelleiro ao que prestan o seu apoio por orde de máis a menos votos obtidos pola candidatura nas eleccións municipais. Recordo, quizás innecesariamente, aos concelleiros e concelleiras que só se pode votar unha vez. Comeza a votación. Votos a favor de José Luis Piñeiro García. Votos a favor de Manuel María Durán Guillán. Votos a favor de Ramiro Viña Viña. No, sí. Vale. Ao non optar ningún dos candidatos a maioría absoluta dos votos, en aplicación do artigo 196c da Lei Orgánica 5/1985 do réxime electoral xeral, queda elixido e, por tanto, proclámase alcalde e presidente do excelentísimo Concello de Pobra do Caramiñal, don José Luis Piñeiro García.
establecido nos artigos 18 do Real Decreto Legislativo 781/1986 e 40.2 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, requírese a don José Luis Piñeiro García, proclamado alcalde electo deste excelentísimo Concello, para que concorra a prestar xuramento ou promesa. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigacións do cargo de alcalde de Concello da Pobra do Caramiñal, con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Ben, bons días. Moitísimas grazas primeiro por estar aquí a todos e a todas. Temos esta situación dunha maneira moi diferente fai 4 anos. Estamos por primeira vez a alcaldía, cargados de ilusión e con unhas sensacións moi diferentes. Pero sí que sigue aí estando esa esperanza, esa ilusión de seguir traballando por o noso concello, por suposto que sí. É un momento de dar moitos agradecementos e eu nunca sabe moi ben por quen empezar, para que ninguén pense que é máis ou menos importante. Entón, o primeiro que vou facer un orden cronolóxico. Darle primeiro agradecemento a todos os meus compañeiros e compañeiras da Asamblea por apoiarme e decidir que por aí o que encabezará novamente a candidatura. A partir de aí, darle as gracias a todos os veciños e veciñas que apoiaron a nosa formación, a nosa candidatura e nos fixeron a porta máis votada neste concello. E a continuación, pues, darles gracias aos meus compañeiros por votar por min e a Patricia, tamén Patricia Loza, a partida do PSOE, por apoiar a nosa candidatura. Como alcalde, e na vida política nestas moitas persoas que enriquecen a tua vida, Patricia, a miña, está máis enriquecida desde que estás como concelleira a OSE, desde que te coñezo. Creo que vamos a traballar moi ben xuntos. Despois, decir que foron 4 anos, evidentemente, cheos de experiencias, duros nos momentos, ilusionantes, que cambiou tanto a miña vida nestes 4 anos, de Soria Emma, Anda Polideri, creo, Natalia, non sei se era Xur, Soria, pequenas persoas que chegaron as nosas vidas para condicionalas, para darnos felicidade, para ser familias. E delimitaron o meu tempo no traballo, evidentemente, un placer que estén comigo. E a Natalia, pois, moitísimas gracias por anotar. Porque non é fácil a veces chegar a casa con 1000 cousas na cabeza e querer ter unha conversación de parella, de familia, e o mellor non se está máis. Hai tantas cousas, menos mal que tamén estamos. Sería un desastre. Moitísimas gracias a Charo, a Geno, a Gonzalo para non char ahora, e a Miguel. Imposible encontrar 3 persoas mellores para esperar esta aventura. Sinto que temos unha amistade para sempre. Vivimos, son nosos sabemos, pero foi para ben. E aquí estamos. O sea, esperemos. Para sempre. Miguel xa nos sigue, seguro que atosigará ao concelleiro director da Brigada de Obras con miles de solicitudes. Como facíamos todos. Nos comprometemos a darle continuidade a todo este traballo que hemos desenvolvido estes 4 anos, a esa participación que tiñaron tanto esforzo por parte de, sobre todo, de quien está na alcaldía, pero tamén dos concelleiros e concelleiras.
seguir, poder mirarle a cara con dignidade digna os traballadores e traballadoras novos que entran neste concello, porque saben que fan solamente por seus propios méritos e nunca teñen nada que agradecer en especial. Un saludo e unha sonrisa sin bater en nada. Temos moitos proxectos por desenvolver, somos capaces de executalos no pasado mandato. Estes anos van a ser de moitas obras que se van a executar, pero hai moito máis traballo que facer, aquel que é máis difícil, levantar a nosa vida a nivel económico, comercio, hostelería, que son as áreas que requieren de máis esforzo, destinación, creatividade, para poder mellorarlas, porque aí competimos con todos os concellos absolutamente de Galicia, do mundo que é comercio, do mundo que é turismo. Aí estamos. No medio ambiente seguiremos avanzando para proteger o noso medio, ensino sempre preocupados, dando prioridade a ter os centros educativos en perfectas condicións, preocupándonos tamén porque o centro de saúde tamén este en perfectas condicións. Seguiremos traballando en todos os ámbitos, servicios sociais importantísimos con esa organización de xente social, que demos a vida a moitas persoas e seguimos dando, sin coñecelas, sin falar con elas, sin necesidade de ningún tipo de referente por a súa parte, mas que exercer os seus dereitos dentro desta sociedade. Por lo tanto, moitísimo por facer, orgullosos do feito, orgullosas do feito, e con toda a ilusión do mundo. Moitísimas gracias a miña familia, que non foi falta aplaudir tanto ni gritar tanto. Unha familia moi amplia que me apoia cada momento. As miñas nais, miña nai, mamá vincula, como estaba sempre as pessoas sentadas. A miña nai feliz en todo de 4 anos. O único que me queda por decirte, mamá, é que despois destos 4 anos dices comprobar que non era pantalla, por iso que decía outra vez, hasta isto, mellor que nada, sabes? Mellor que nada. Bien, a toda a ciudadanía general, decides que empezamos unha nova etapa, todos aqueles problemas que quedamos sin resolver con dificultade, por que fora, volvemos a estar ao pé do cañón desde o primeiro día, para escoitar e tratar de solucionar todos os problemas. Todos os vecinos e vecinas. Moitísimas gracias. Doy a palabra a todos. O problema de non ter unha chuleta é sempre ter dos que ter alguén. Vale, non me esquezo de decisións máis no último segundo. Quero falar un pouco de Fanny. Fanny, que foi a miña secretaria nos últimos anos, foi unha chica que chegou aquí facendo prácticas. Non era de los pobres, eu nin que sequera conhecía. Pero o seu traballo, facendo prácticas que moitas veces ven sempre cumprir o expediente, pois chamou a nosa atención. Porque temos que sustituir a persoa que comenzara, pois escolhemos a Fanny. Nem que me decía outro día preocupada, te preguntaba se estaba satisfeito do traballo. Eu supoño que tiene que estar contento, Fanny. Seguro que non chego onde. Moitísimas gracias por acompañarnos nesta experiencia. Simplemente indicar que os concelleiros teñen a súa disposición no expediente do Pleno a documentación relativa ao arqueo de contas extraordinario e a situación de inventario de bens, en conformidade por recollido no artigo 36 do ROC. Ben, pois con isto queda por pechada a sesión constitutiva da nova corporación. Parabéns aos novos concelleiros e concelleiras elegidos e elegidas. Espero que seamos capaces de traballar conjuntamente polo ben da obra, polo seu progreso e o seu mellor. Moitas gracias.